Moi boas, María. Vamos a presentarnos hoxe. Hoxe comezamos co poesía. Poesía. Pois mira, Remol de Manuel María. Este libriño foi... Todos estes poemas foron escritos ao longo de 5 anos, entre o 1963 e o 1968, e foron publicados pois, na emigración, porque foron publicados en Buenos Aires no 1970. E o propio Manuel María conta que enviou o libro a algunha editora de aquí, pero que, bueno, pues nas datas non era posible, habría outros libros de ante para publicar, que estaban esperando cola, por decirlo de algún xeito. A cuestión é que acabouse publicando pues, en Buenos Aires. El di que aquí reflicte pues, o que el sinte e o que el viviu ao longo deses 5 anos. Hai poemas biográficos, hai homenaxes, hai reivindicacións, de todo un pouco. E precisamente o que fai agora a Fundación Casa Museo, a Casa Museo Manuel María, que é a que publica esta edición, pois faino para conmemorar eses 50 anos. Foi publicado en 1970, 2020, pois eses 50 anos da primeira edición deste Remol. Un Remol que son uns anos na vida do poeta Manuel María, o poeta da Maía, tamén moi vinculado a Monforte. Pois temos que... Bueno, non o vou tocar nas datas nas que estamos. Pareceme unha boa recomendación, o que decimos sempre, hai que ler poesía tamén, temos que acostumarnos a ler, e sobre todo, boa poesía como é a de Manuel María. Así que unha nova edición de Remol.